Pois somos Scarnivals. Estamos aquí para colaborar coa causa, lóxicamente, para botar unha man a DICAM, a asociación. Facemos ska, punk, folk, pero bueno, mesturamos un poquinho de todo, estilos de música diversos e tal, para facer un poquinho bailable xa cousa, un pouco de festa, un pouco de todo. Bueno, ahora mismo estamos a presentar Torsión Mundial, para que a xente o sepa, Torsión Mundial, vale? Estamos a presentar o novo disco, temos unha maqueta sacadinha tamén xa, con cinco temas, e agora, escuitar Torsión Mundial na web. Pois nada, ahora, despois de presentar o noso último proxecto, Torsión Mundial, ahora estamos tocando por salas, rulando por salas, o futuro é, pois nada, iso, ir seguir tocando. Hai proxectos fora de Galicia, por exemplo, en Vallecas, algunha opción de ir un poquinho máis lesos, como Valencia, Barcelona ou Navarra. E nada, aquí traballando, e intentar que de que, sobre todo, pasalo ben e que todo isto lle chegue a xente, que a xente se divirta co que nos facemos. A xente o que vai a poder ver, é un grupo de 9 chavales de Bueu, somos todos do povo, e que o único que intentamos é pasalo ben, facer música, que a xente baile, que o pasen moi, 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 moi de puta madre, que flipen, e que se vayan de aquí coas pernas desfeitas de tanto bailar, con Torsión Mundial, e coa alma chea de música e de divertimento. Bueno, un saudiño para Gezeta Música. Ramón Cabanillas, nos nosos corazóns. Country, let's go! Bueno, entramos en calor de verdad, ¿o no? Pues sale a tirar con la carpa, ¡o arriba! Thank you.
matan, pero te has tirado a matar. Nuestra libertad. Darles cuerda que paras a pensar.